Hola, estoy intentando localizar a Claudia. Vale, chamaré máis tarde. Grazas. Últimamente pasas moito tempo con ela, non? Fuches ti a que insistiu. É bastante guapa. Mamá, somos amigos. Mellor dito, compañeiros. Xa. Non inventes, Solamente facemos un curso, porque ti insistiches. Levade o mesmo sangue, non o esquezas. Pesada. Ademais, quero algo mellor para ti. Non necesito que me busques moza. Mamá, canto te fías de Marco? Totalmente. Por qué? Hai algo que debas saber? Lembraste do atropelo que che comentei cun coche da Vega? Sí. Que ocorre? Que eu non tiven nada que ver. Pero Emilio acusoume e teño a sospeita de que Marco lle deu a idea. Por que ia facer iso? Porque estaba moi convencido e alguén lle tivo que dicir. Sí, pero non Marco. Mira, xa cando éramos nenos facía igual. Poñanos a uns contra os outros, sabes? Acabábamos todos pelexando e el saía sen raboñadura ninguna. Ti por si acaso non te fíes del. Moi ben, fillo. Mamá, Matías, quero falar contigo. Non, grazas. Ois, por certo, como está Claudia? Espero que atopase no chan todas as súas notas. Pero que dis, payaso? A ti non me coñeces de nada, pero a ti sí. E que? E que? Veña, anda, vaite daqui antes de que che parta a cara, Sí, cantos como a ti. Mira, payaso, sei que teu pai lle debe pasta a media cidade, que a súa empresa está na quebra. E que ti subiñeches aquí para intentar ligar unha tipa rica, a ver se das un brancazo. Mira, non sabe o que estás dicindo. Non? Non. Queres que tamén conte que fixo teu pai en Colombia? Non te quero volver ver preto de Claudia, oiches? E máis vale que lle des unha desculpa. só chamaba para avisarte de que eu tamén deixei o curso. E iso? Pois en ti facendo o ridículo era menos divertido. Vaya, sinto terche causado tantas molestias. Perdoada estás. Ois, sabes que me chamou Matías? Que querías, anormal? Pois desculparse polo que dixo antes da exposición. Que sorpresa. Vese que no fondo non é tan mal tipo, non? De feito, foi moi amable. Sí? Un encanto. A ver, Claudia, ese tipo é un imbécil, estáche tomando pelo. Solamente se desculpou porque eu ameacei. Estabas de vacile? Imaginaba que fora cousa túa.